Ben, hoxe imos a facer un angulator, que é unha máquina de precisión para medir os ángulos según a súa apertura, a apertura dos seus lados, non? Ben, para iso precisas 2 medios folios de calquera cor, eu collín verde e amarelo porque eran os que tiña na casa, un lápis, un CD ou algo que sexa circular, e unhas tesoiras. Ben, tes que xuntar os dous folios, coller o CD, poñelo aquí enriba e marcar co lápis o círculo. E tamén o punto central. Ahora, coas tesoiras, imos a recortar o círculo, sen despegar os dous folios. Teñen que estar xuntos, telos que recortar xuntos. Así como estou facendo eu, ves? Unha vez recortado, collemos e cortamos dende calquera lado ata o punto central coa tesoira. Así, de maneira que che quede como unha especie de comecocos. Logo, o que tes que facer é introducir un dos círculos sobre o outro. Así. Vale? E agora vas tirando e van saindo os distintos ángulos. Unha vez que chegues ao medio, pois escribes o nome do ángulo. Que ángulo saiu aquí no medio? Pois o ángulo recto, que é o que ten 90 graus. Escribo recto, 90 graus. Sigo tirando. E que ángulo teño agora se o teño así partido ao medio? Pois o ángulo raso, o ángulo de 180 graus. Sigo tirando. E aquí tería o ángulo de 270 graus. E xa para rematar, sigo, e cando xa saiu de todo, que ángulo é o ángulo final? Pois o ángulo completo, o de 360 graus. Despois pódelo repasar con un rotulador, entonces así vense mellor os distintos ángulos que che saen. Ves? 90 graus, raso 180 e 270 graus, e o final que son os 360 o completo. Vale? A ver se te atreves a facelo.